Vamos dar comezo a terceira das... É un bom momento para apagar os montes agora. Porque este señor pensa moi mala, falas enseguida. Eu tamén, pero bueno, eu teño menos respeto para a xente. Antes de empezar a presentación de Xefreire, que é a persoa que nos vai falar hoxe, levo 2 días dicíndovos que día atrás temos unha serie de libros. Hoxe incorporamos volando un que pensamos que o rematáramos, pero bueno, descubrimos unha caixa, se o queredes mercar, ao precio de 10 euros, ali o tedes. E o pack, igual que onte, 3 exemplares distintos, 25 euros. Decíamos que a terceira das ponencias destas 23ª xornadas de Historia Local da Pomba do Arco é a que nos vai impartir hoxe o investigador e escritor mindoniense Xefreire, que nos vai falar da figura de Lence Santar e a súa vinculación coa vila de Foz. Como sabemos, Foz e Mondoñedo mantiveron, ao longo da historia, unha fonda vinculación. O traslado da sede episcopal dende San Martiño de Mondoñedo a Vilamaior do Valdobrea será o detonante dun novo bautismo e Vilamaior transformarase no Mondoñedo que coñecemos hoxe en día. A Foz acudían familias de Mondoñedo a veranear ou tomar os baños. Era tal a presenza de mindonienses nas nosas festas patronais que Puro Cora chegou a escribir: pasear por las calles de Foz en San Lorenzo es como hacerlo por la Alameda de los Remedios. De feito, un dos días das festas de San Lourenzo tiña por nome Día de Mondoñedo. Comerciantes, abogados, industriais ou poetas poboaron as nosas praias. Pensemos que Leires Pulqueiro, por exemplo, veraneaba en Cangas. A Foz chegou tamén don Eduardo Lence Santar, aquel investigador e historiador mindoniense, amigo do latín e dos documentos antigos, foi quen de entablar unha fonda amizade con 2 vellos lobos de mar, Xosé Penabade e Xesús da Xacoba. Acudía ás casas que estes mariñeiros tiñan no campo da Cabana a escoitar relatos do mundo que percorreran, Montevideo, Bos Aires ou Cuba, a escoitar de primeira man como ambos oíran cantar a serea nun viaxe a Uruguai, de como eran os homes mariñeiros de antes, as regatas de traíñas e 1000 historias do mar. Lence Santar soubo agradecer este cariño e amizade con traballos históricos, xenealóxicos, etnográficos e mesmo poemas dedicados a Foz. E para falarnos diso e de moito máis, contamos con Xefreire, un home namorado do seu Mondoñedo natal, que si ben está alleo por motivos laborais, acode á cidade da Paula cada vez que o chaman ou a morriño reclama. Xefreire, escritor, investigador e divulgador da cultura mindoniense, está aquí connosco por ser a persoa que máis ten estudado a figura e a obra de Eduardo Lence Santar. Vai nos falar deste personaxe, da súa obra e dos apartados que don Eduardo lle dedicou á nosa vila de Foz. A modo de breve currículo, xa que a Xefreire non lle gusta presumir, debemos dicir que é autor do libro Mondoñedo de Editorial Everés, da novela Cando o gato mira de esguello, do ano 1987, e reeditada recentemente. Foi o coordinador das xornadas dedicadas a Leires Pulpeiro, sendo así mesmo responsable da coordinación, xunto con Abel Vigo, do libro de actas que saiu posteriormente titulado Manuel Leires Pulpeiro, o poeta e o cidadán a cabo dun século. E onde participa tamén cun artigo Xefreire. Tamén é asiduo colaborador de prensa con temas divulgativos das figuras salientables de Mondoñedo, entre outros temas. Pero hoxe non me viñestes a escoitar a min, que nada malo fixestes, senón que me vides escoitar a Xefreire, por cal pido un forte aplauso. Moi boa tarde. Pode ser, non? Quero saudaros. Hola. Quero agradeceros a vos, a vosa presenza, a Pomba do Arco por terme convidado a estar hoxe aquí partillando con vos esta media hora que vamos a votar. E digo sinceramente, non estou captando a vosa benevolencia.
Son mindoniense, como tal, a miña infancia está ben sellada a Foz. De pequeno viña a xugar a ser custó nas poceiras que facía a rapadoira. Teño idea de un Foz, de Mondoñedo, peculiar, un Foz no que nunca chovía. Era a miña sensación de pequeno, porque antes de vir os de Mondoñedo por aquí, sempre chamábamos por teléfono para preguntar que tempo facía. E en Foz nunca chovía. Foi así tal que eu creo que hasta Penán, cando daba o tempo, depois xa non falaba, porque todo o mundo sabía que en Foz facía así. Ben, a maiores é para mí un placer que me acompañe Pacios. E unha razón xa non sei se debería partillada con vostede algo xa aquí, non? En determinado círculo, dos cabezas sempre dixeron que eu era impresentable. Bueno, eu que me fixo unha presentación moi fermosa e efectivamente, si son realmente presentable. Falando con xente de lo que íamos tratar hoxe aquí, que era Lence Santar, se vas falar de Lence Santar, eu dixo, non, pero como non vas falar de Lence, da figura de Lence, porque a Lence todo o mundo coñece, non, hai xente que non o coñece. Fai o favor, di dúas cousiñas, antes de falar de Foz, di dúas cousiñas sobre Lence Santar, vale, non vou dicir dúas cousiñas. Lence Santar nace na década dos 70, en 1876, pero non xevo, vai falecer en 1960, e mentre tanto ten unha actividade cultural impresionante. É membro da Academia Galega, correspondente da Academia Galega en 1970, que despois recitará como recitan prácticamente todos os académicos do norte da provincia de Lugo por a influencia de Riguera Montero. Foi arquiveiro do Concello de Mondoñedo, que é fundamental na además o primeiro cronista que tivo a cidade de Mondoñedo. Antes de Lence Santar, Mondoñedo non tiña cronista porque non existaba. Estuvo ben sellado as irmandades da Fara. Foi sempre un tradicionalista, ideolóxicamente tradicionalista, moi apegado ao carlismo, e desempeñou unha labor, non me gusta dicir de historiador, mas justamente erudito, porque realmente Lence é un erudito máis que un historiador. Lence de compilar datos, sabe absolutamente de todo, e ten a generosidade de ofrecer os datos sen tamizar. Ele non interpreta os datos, aporta os datos e nós que tomemos as conclusións. Vai falecer en 1960 despois de ter sido condecorado co orde de Afonso X o Sabio, etc. Pero non lles viña a falar de Lence, senón de Lence a figura, senón realmente o meu propósito é intentar aclarar que Lence non é só un escritor mindoniense. Efectivamente é moi conocido por ser escritor mindoniense, escribe muchísimo sobre Mondoñedo. Tamén é certo que Lence escribe sobre toda a Mariña de Lugo, sobre toda a provincia de Lugo, a provincia de Mondoñedo, sobre toda a diócese de Mondoñedo, que se solapan unhas e outras, cuarta arriba, cuarta abaixo. Vou dividir isto en 4 apartados. Sobre os que Lence ten traballado a súa obra historiográfica, a súa obra folclórica, a súa obra literaria e a súa obra periodística, pero vou ser moi breve. Entre outras cousas porque as referencias a Foz son bastante coñecidas polos foceros. Lence escribiu unha barbaridade. Lence escribiu un disparate. Lence tiña unha voz medida, tiña unha voz afrautada. Eu creo que ese condicionante de que non se lle oiga moi ben determina a súa obra, porque Lence repite as cousas 4, 5, 6, 7 veces, depende. É dicir, Lence fai xornalismo, escribe na prensa, e como tal, como traballo, Lence repite moitísimas veces os seus artigos, outras veces refai de 2 artigos a cada un, e así durante toda a vida. Escucháramos un exemplo.
hai uns 30 traballos de Lence Santar sobre o Santuario dos Remedios de Mondoñedo. Eses 30 traballos realmente son 3. E deses 3 sacou o resto. Inventou corta e pega antes que os ordenadores. Entón, conhecemos a obra de Lence Santar primeiro, directamente, porque as temos na man. Por as referencias que o propio Lence fai á súa obra, pero sobre todo por un artigo do ano 1923 no que fai un repaso considerado importante, un artigo considerado importante que a xente soubera todo o que escrito, e fainos un repaso de todo o que publicou, que era un disparate. Máis tarde, en 1935, volve a facer un repaso de toda a súa produción, pero só da produción histórica. Deixa lá non trata para nada a súa produción folclórica, que ten 2 mazos de folclore, e deixa tamén a súa produción literaria. Realmente o traballo de Lence está vinculado moito ás súas estancias. Lence, aínda que nace en Mondoñedo, marcha un ano e algo a Sarria, pero en Sarria ata a xuventude, ata 1901 aproximadamente, na que vai retornar a Mondoñedo, e en ese momento, o tempo da xuventude, que a mes coincide no momento en que empeza a escribir Lence na prensa, está interesado no folclore, e de feito, depois falaremos disso, parte do folclore de Lence procede de Sarria, nas terras de Sarria. Cando ele descubre o Arquivo Municipal de Mondoñedo, en 1906, a partir de aí, si realmente vaise a dedicar á historia. E os arquivos van a condicionar a obra de Lence Santar. Que ocorre? Os arquivos de Mondoñedo son vastísimos. Non son só arquivos de Mondoñedo. Mondoñedo, capital de provincia, acumula no arquivo municipal toda a documentación da antiga provincia de Mondoñedo. E iso determina que Lence non só traballe sobre Mondoñedo, sino que vai traballar co que vai atopando no arquivo. Van a permitirles unhas liñas de Lence sobre este arquivo, cando el en 1906 o designó. Porque téngase por entendido que a ciudad de Mondoñedo foi capital de unha das 7 provincias en que hasta 1833 se hallaba dividida Galicia. Y por eso, a su archivo tuvieron que afluir documentos de todos los pueblos de su importante demarcación territorial, que se extendía desde el puerto de Vares, en la actual provincia de La Coruña, hasta las inmediaciones de la villa de Villalba. Por eso Lence vai a traballar sobre toda a provincia de Mondoñedo, porque ten ali o arquivo. A maiores, Mondoñedo como capital do distrito notarial de todo o norte de Lugo acapara os arquivos de protocolos fundamentais para poder facer a historia. O arquivo de protocolos de Mondoñedo, Lence nos di que chega en 1909. Temos, ademais, o arquivo diocesano, que en aquel momento, non nos engañamos, non é como agora. Os arquivos estaban dispersos polas parroquias, é dicir, Lence, cando iba un arquivo, tiña que desplazarse, e de feito, reflexábase incluso na prensa. Foi a parroquia de tal sitio, Lence Santar, compañía tal, donde tomou datos. Esos son notas que saían no seu momento. Efectivamente, Lence non facía moitas veces mención das súas fontes, pero algunhas veces sí as especificaba. En concreto, de Foz, sabemos que consultou o arquivo parroquial, expresamente en varios traballos, entre eles o libro de fábrica mandado facer polo obispo Quijada en 1892, onde vai sacar además os datos sobre o reino da Mariña. Manexou tamén o arquivo do Pazo de Fontao e o arquivo da Casa de San Martiño de Mondoñedo. El vai especificando, sobre todo ao final da súa vida, que tipo de datos vai sacando de aí. Ben, entón, decíamos que Lence é un historiador mindoniense, pero habería que determinar de alguma maneira a polisemia de Mondoñedo para Lence. O que dixemos, a provincia de Mondoñedo, a diócese de Mondoñedo, ou o propio Mondoñedo. E ademais, que ele denomina a terra de Mondoñedo, do que despois especificaremos un poquitín do que é. Entón, en ese sentido, se botamos unha ollada a produción de Lence, atoparemos que, evidentemente, hai obras que se refiren a Mondoñedo, o Santuario dos Remedios, o Santuario do Carmo, o Señor de Mondoñedo, etc. Non vou ler as relacións
comparación porque é un disparate. Hai outra que se refire a Mondoñedo e ademais, porque Ence nunca se metió no petrificado do Obispo Sarmiento, esta é a primeira obra que escribe Ence, que é curiosísimo, o petrificado do Obispo Sarmiento dedicalle ao traballo son, creo que 10 páxinas ou algo así, o resto todo sobre o convento del Vilanova de Lourenzán. Entón, claro, despista bastante a topar os ratos. E despois hai obras sobre que hablan en campos da provincia de Mondoñedo, da dióceso da Mariña, convento de Vilanova de Lourenzán, San Francisco de Ribeiro, Obispo Santo Salvador de Pedroso, a obra pía de San Antonio de Melide, ata 1956 era diócese de Mondoñedo, igual que era Camariñas, ou igual que era Miño, entón, de aí que ele escriba sobre Melide. O mariscal Pardo de Cela e a Santa Hermandad, alistamento de nobles da provincia de Mondoñedo en 1701. Hai moita obra inédita de Ence, este é unha delas. Hai que ter cuidado cando Ence dice unha obra inédita. Normalmente solen estar editadas e se vai engadindo danos despois. Solen ser, a maiores, fundacións de misas. Eu creo que non hai un autor que máis reflexe fundacións de misas que a obra de Ence Santa. Entón, realmente, algúns inéditos hai que poñeros entre asas, porque non son tan inéditos. Filántropos gallegos, onde foi unha serie que publicou en diversos medios de comunicación, onde hai un montón de xente de toda a Mariña, tamén focegos, nobleza gallega, que tamén figura inédito como libro, ainda que anuncia varias veces para publicar, pero os seus traballos non son inéditos. En un caso, por exemplo, de Foz, hai Los Moscosos, que sí está publicado, e máis A Casa de Fontao, Los Condes de Fontao. Las guerras civiles de Mondoñedo, concretando el Castillo de San Damián de Ribadeo, el Castillo de San Castro de Oro, el Convento de San Francisco de Ferrol, de Ribadeo, de Viveiro, el Convento de Santa Clara de Ribadeo, eso non é Mondoñedo. E isto é a obra de Ence Santana. De aí que eu reivindique o que o campo de estudio de Ence é toda a Mariña, incluso sobrepasando a Mariña. E incluso ás veces, tendo en conta que Ence se desplaza por razón de supervivencia, pois botou uns anos traballando en Santiago, pois entonces usa os arquivos de Santiago e todas, cando se crearon os arquivos da Universidade de Santiago, el Gran Hospital Provincial de Santiago, o Hospital dos Católicos, concorre entre el Gran Hospital de Santiago e la Abadía de las Trindades, etcétera, etcétera, etcétera. Ben, falamos dun espazo particular tamén, como outro dos polisemas de Mondoñedo, que é a terra de Mondañedo, porque a Ence gusta dicir Mondañedo cando escribe en galego, que realmente esta terra está a que construído os concellos de Abadín, Alfoz, Foz, Lourenzán, Mondoñedo, a Pastoriza, Río Torto e o Baradouro. Unha boa parte da obra de Ence Santana está recollida por Isidro Fernández de Alba en 7 volumes, creo que é obra dispersa, é obra xornalística. Faltanos reeditar a obra de Ence, que está en libros, bueno, aparte que tampouco está toda a obra xornalística pero faltaríanos reeditar a obra dispersa de Ence Santana, perdón, dispersa non, que está en libros e folletos, e editada con criterio de corrigir algunhas grallas moitas veces involuntarias ao propio Ence. Pensemos que non había unha industria editorial en Galicia e o que se facía era publicar fundamentalmente en prensa. Ence, ademais, tiña unha caligrafía endiabrada e os originais enviábanse a prensa con aquela caligrafía, así que ele escribía unha cousa e despois envía outra completamente distinta. Entón, hai que ter moito cuidado cando se enfrenta a un texto de Ence, porque é raro que as datas sexan esas, vale? O propio Ence, en varios dos seus textos, usa distintas datas, pero non son problemas dele, son problemas do caixista moitas veces. E o propio Ence, con moita paciencia, vai corrixindo a pluma os erros cando el pode. Esa edición debería contemplar, ademais, uns índices, é fundamental.
porque para topar ás veces, dado que o título non reflexa normalmente o contido do traballo, poder localizar o que un está buscando require dispoñer duns índices de un traballo que está por facer. Foz está na obra historiográfica de Lence Santana. Seguramente os datos xa son conocidos, así que vou dicir máis ou menos o terrible. A Lence gustaba os marcos das cousas, a mí tamén, evidentemente. Entón, pois, bueno, vamos a toparle primeiro os marcos das parroquias, que dicías, o que hoxe o Concello de Foz, a través da obra historiográfica de Lence, sabemos máis ou menos eclesiásticamente que todas dependían do diálogo da Mariña. Había outro diálogo que era o da montaña, pois xa que a Iglesia tiña moi claro que as inversións había que diversificadas. Había episcopalía da Mariña e episcopalía da montaña. Diálogo da Mariña, diálogo da montaña. Eran as máximas autoridades no episcopal e do cabildo. O resto das persoas, como se chamaban, estaban condenados a ter únicamente unha. Entonces, a través de Lence sabemos que todas as parroquias de Foz pertencían ao diálogo da Mariña, agás a propia parroquia de Foz, a de Santiago de Foz, que pertencía a mesa do obispo en 1488 e 1854 a episcopalía da Mariña, e despois, unha vez que xa se suprimen aquelas divisións polas novas en arciprestados, pasará a ser de San Martiño de Mondoñedo. Isto, por unha parte, claro, que a dependencia de Foz do bispado de Mondoñedo, pois, conleva o que conleva, decir, o bispo é o señor territorial de Foz. A fins do século XVI, o bispo tiña uns 6.000 vasalos con jurisdicción civil e criminal. Entón, Mondoñedo, Vinaronte, San Martiño de Mondoñedo, Foz, Azobro, Nois, Corrido, Cangas, Burela, Rúa. Era que nombraba os escribáns, entre eles os de San Martiño de Mondoñedo e os de Nois, e Corrido. Eran tamén os jantares en Santa Cilla e San Martiño, e percibía a renda dos baleiros e a renda da pesca de Sardiña. Non vou dar moitos máis datos porque están aí. Se alguén ten interese en saberlo, despois podo decir. A maiores tamén me interesaban os marcos jurisdiccionais. Entonces, o territorio que hoxe comprende Foz estaba realmente repartido na jurisdicción do propio Foz, construída pola parroquia de Foz, San Acisto, non todo San Acisto, unha parte de Santa Cilla, era o obispo, era de Abadengo, tiña xuiz, que no seu momento era tal Mateo Marcos de Villar. Especifican os Lence en razón de señorío que era o que percibía, ferrería, lutosa, todos os mostrencos e aventadizos, etc. Era tamén a xurisdicción de Vinaronte de San Martiño de Mondoñedo, que comprendía estas dúas parroquias, en a que, ademais, asentaba un couto, o couto de Ferreira. A xurisdicción de Nós, parte da xurisdicción de Nois, non era toda de agás a parroquia de Moucide, que era hoxe do Concello de Valadouro. O couto de Ferreira, San Martiño, ou o couto de Fontao. É moi interesante, porque además veces vai nos dando repartimentos de impostos en todas estas coutos e xurisdiccións. Os impostos repartíanse en Mondoñedo. E que en parte reparte, así, a mellor parte, eso está claro, non? Pero podemos dar unha idea, máis ou menos, da riqueza de cada unha das parroquias, non? Por exemplo, temos que en 1587, a San Martiño de Mondoñedo, co couto de Ferreira, corresponderon 2.730 maravedís, a Vinaronte só 762, a Santa Cilla 1.450, a San Aciso 526, a Santiago de Foz 1.551, a Nois 4.091.
Vale, eso, ainda que non sexa un dato para fiarse demasiado, si, máis ou menos, nos fala da riqueza de cada sitio. O Couto de Fontao teñe dedicado Lence varias ocasións os seus textos, dende a súa creación, desde que o transmite o bispo de Mondoñedo en 1685, Antonio de Moscoso e Omaña, morador do Couto de Fontao, onde había daquela só 3 casas. Fai unha descripción dos lindes do Couto que é fermosísima, non a volver. A mí me parece interesantísima porque contén unha toponimia, unha das miñas teimas, non? Desas 3 casas de 1685, nunha viviu o propio Antonio de Moscoso, noutra Antonio de Manín e na outra Blas de Barbosa. Claro, Barbosa ou Barbón, porque unhas veces Lence con Barbosa e outras veces con Barbón. E entonces haberá que ir ás fontes e descubrir realmente cal era o apelo. A maiores voz, Lence paranos cada vez que cita a diócese de Mondoñedo, botanos todo o discurso da súa constitución en San Martiño, con datos, estamos falando, claro, investigouse moito desde que escribiu Lence, pero son máis ou menos o habitual que se está manexando hoxe. E, por suposto, repite con os bispos sempre da antigua sede. Sobre San Rosendo, que foi bispo de Mondoñedo, Lence apuntábase que fora o primeiro na diócese en reclamar o milenario de San Rosendo. Da diócese que cibe, porque xa se reclamara en Santiago. Pero, bueno, caso de ponerse medallas. Dedica tamén un traballo ao Bispo Santo de San Salvador de Pedroso, en 1910. Os datos que apunta Lence nestes traballos están realmente tomados dunha información que o Bispo Navarrete manda facer comer. Vale, vale. Digo que os datos que chega Lence no folleto un folleto de 20 páxinas, están tirados dunha información que fixo o Bispo Navarrete en 1704 sobre este bispo. As noticias que apunta son milagres atribuídos ao Bispo Santo, formandos a fonte da Zapata, curacións especialmente de cegos e baldados, as aperturas do sepulcro, o intento do bispo Sebastián de Arévalo de suprimir o culto ao santo, cambiarle o nome, mira, este santo, en vez de ser San Gonzalo, vamos a chamar San Rosendo. É certo, unha vez que decidiu, o bispo subiu a mula, deu 2 pasos e a mula tirou. Así que chegou o bispo e dixo, non, hai que chamarle San Gonzalo. Entón, son cousas que pasaron. As polémicas entre as freguesías de Foz e Vilaronte sobre preeminencias das respectivas cruces parroquiais na rogativa que se celebraba, Lence dalle importancia absolutamente a todo. Neste documento aparecenos un montón de testemunhas, tanto de vecinos de San Martín de Mondoñedo, de Santiago de Foz, de San Joan de Vilaronte, que introduxen aquí os apelidos, porque algúns apelidos anda seguro que andan, pero creo que vamos moi mal de tempo e imos adiantar. A maiores de dedicarle a un bispo santo todo un escrito, pues tenemos, por exemplo, o Mariscal Pardo de Cena, que dedica todo un libro peculiar, porque céntrase nunha época na que Lence Santar non só traballa, que é o fin da Idade Media. Lence Santar traballa normalmente século XVI, primeiro do século XIX. A primeira opinión de Lence Santar reflexese realmente nos seus escritos en prensa. A Lence Santar, Pardo de Cena era o libertador de Galicia, o adalid das liberdades ao principio, pero despois
pasando o tempo e sabendo xa de que iba, di o propio Lence. Pedro Pardo, ele garego, ademais, Pedro Pardo non foi máis que un de tantos xurafaces señores feudás que entón campaban na Galicia esclavizando a nosa terra, inda que digan outra cousa os noveleiros ou os bestas desconocedores ou falseadores da historia. Cambios de opinión. A través de Necesita, por exemplo, tamén sabemos que o mariscal Pardo Célix era un dato que eu descoñecía completamente. Según dicían en Santa Cilla, era un home forte, valente, e que tiña unha sortella, vale? Coa que botaba os barcos ao fondo do mar. E iso é unha cousa que o saiba, non está contemplado na biografía de Pardo Cela, pero me parece moi interesante. Tamén Lence abordou o que é o gremio da Mariña, o gremio do mar aquí en Foz, que está ben coñecido, como tamén a aparición do que o campo, que no seu momento un rebellón, un chantre rebellón, que son, ainda que Lence non o diga, son de Foz, son do Foz grande, son de Foz. Que foi realmente quen cedeu a fábrica da igrexa de Foz os 73 ferrados. Mais tarde, desos 73 ferrados, 2 de campo a inculto no sitio da Cabana, xunto ao almacén de sal do gremio, máis os outros 71 de campo e arenal na mesma situación. Baltasar Nicolás de Silva, que é o párroco en aquel momento, que é quen construiu a actual igrexa de Foz, o fabricario, ceden o gremio do mar, represtado naquele momento por todos os armadores. As condicións do foro, eran unha serie das condicións, o foro tiña unha duración de 500 anos e o gremio pagaría anualmente a fábrica por día San Xoán R$200. Os mariñeiros tenderían as redes no campo, pero procurarían non estorbar os que extraeran por aquel punto algas do mar. Con permiso do gremio podría cerrarse e cultivarse alguna porción do campo pagando 10º a Deus, que as cousas como son. Aborda tamén Lence Santaro que é a pesca da balea aquí en Foz, moi vinculada neste caso con Mondoñedo, porque realmente foi Álvaro Pérez Osorio y Rengifo. É fácil coñecelo, e de San Mondoñedo a catedral, e hai unha foto del ali ao fondo, bueno, unha foto non, unha pintura de aquel señor moi serio que está na carrera da Concepción, pintado con súa muller María Marquesa de Miranda. Entón, obispo samaniego en 1607 afora Álvaro Pérez Osorio e Rengifo. Vou tratar un pouco que di tal. Otorgamos e concedemos por esta carta e damos en fuero al regidor Álvaro Pérez Osorio, vecino de dicha ciudad, como señor que somos, obispo espiritual y temporal del puerto de Santiago de Foz. Y por el señorío que en él tenemos y derecho de las lanchas que allí vienen a coger pescado, conviene a saber que así le aforamos y damos poder y comisión para su mujer y para su hijo, no tuvieron hijos, y nieto heredero, que tuviese derecho a sus bienes, que es así por 3 vidas, para que en dicho puerto pueda armar a ballenas, tan solamente, y no para otra cosa, y hacer cerca de la dicha caza de ballenas lo que le conveniese por sus armadores y balleneros, como suelen hacer y haber en otros puertos desde nuestro obispado, etcétera, etcétera, etcétera. Vai a aportar bastante datos sobre a pesca de balea, tanto en Foz como en San Cibrán, que se constitúe máis tarde, en 1641, creo que chegan ao acordo para cazar baleas. Durante un tempo vai nos ir dando datos sobre xa non a pesca, a caza de baleas, pero xa ao menos do comercio da graxa de baleas, porque deduce Lence que se hai graxa de baleas, hai pescadores de baleas.
Entre outras notas que nos aporta Lence sobre Foz, pues está a entrada dos ingleses en Foz en 1762, que tamén supoño que será ben coñecida, cando entraba en Foz un falucho ou Pinaza de las Rías que foi asaltado por un corsario inglés que entrou detrás del matou o capitán e fixose coa da Guerra da Independencia. Ten escrito moito, estando por nomear de Mondoñedo a José María Moscoso, o culto de Fontao, a representar a nobreza nun chaman congreso que non chegou a celebrarse, porque realmente todos sabemos que directamente se colocaron nas Cortes de Cádiz. Entonces, aquela xente que estaba nomeada, José María Moscoso, Andrés García Fernández, el como representante da nobreza, García Fernández como representante do clero, non chegaron a representar a Mondoñedo, vale? Foron realmente diputados despois, outros dos Abadín Guerra. O ano pasado falou aquí Veiga. Abadín Guerra é un cora que non chegou tal e acabou sendo por expreso designio do Espírito Santo Freire Castellón. Tamén nos fai mención un desembarco, un intento de desembarco que non é en plena guerra dos franceses, que me traigo o texto tal, pero que non nos vai dar tempo. É vinculado a este momento histórico tamén dicir que, por exemplo, dos dous creadores do batallón de literatos de Santiago hai certo vínculo con Foz. Víctor de Silva Gutiérrez casa en Foz e vai a sentar aquí. Juan Pérez Villaronte, os dos, aínda que de Ribadeo leva o apelido da súa terceira avoa, Inés de Villaronte, que efectivamente de Villaronte. Que? Vale. Xa prometéramos a... Sí, teñámoslo falado porque é o que hai. A este mito casou precisamente seu tío Baltasar Nicolás de Silva, que dixemos antes era o párroco que construiu a actual parroquial de Foz. A maiores tamén se nos aporta noticias da fundación da Escola de Fondosa, que a niña ten dedicado un estudo a través dun regidor mindoniense, pero realmente fundación dun veciño de Foz. E hai moitísimas notas históricas soltas de herencia sobre Foz. A cólera de 1834, a existencia de teares de producción de textil aquí en Foz, moi detallada. A relación do préstamo de Foz co que é o seminario de Mondoñedo, as feiras no século XVIII en Foz. Entre as figura unha que non me sonaba de San Brais, a que concurrían algunos herreros a vender algunos azadones, fouces, brozas, supoño que sean brozas, e outras cosas de su oficio, como tamén algunas maderas de carros e algunos tenderos con tiendas pequeñas a cuestas. Existía, en 1789, la feria que se celebra en el sitio de la Barca de la Espiñeira, que era antigua, libre de impostos e duraba los 3 meses de la primavera. Habrá que matizar. A este tempo tamén duraban as outras ferias coetáneas de Río Torto, Camarcos, Adevesa, Carballito, Las Trofe, etc. Sobre personaxes de Foz, aviso que Vence moitas veces non di que un personaxe sexa de Foz, ás veces sabemos por outros motivos, pero tamén é certo que os di. Pois de todos os bispos da diócese con sede en San Martiño ten falado do bispo mindoniense Álvaro de Isorna, natural de Foz, tamén Regifo de Santo Domingo, que mercou a mitad da parroquia de San Martiño, Antonio Moscoso de Omaña, do que tiñamos falado do Couto de Fontao, pero agora máis ben en relación co convento das Concepcionistas de Mondoñedo, donde el vai a facer un retábulo que ainda está ali. Bueno, a ustedes que está.
Fálanos tamén, fai unha biografía de Ángel María Díaz, que é un vicario general do Cebú e é un canonista galego de primeiros, naceu en Cangas en 1839, ainda que non di que de Foz, e isto si o digo eu agora, fálanos de José Mariño Dillade, lo que se parou aquí o ano pasado, creo que o día 2, é dicir, mañá vai facer un ano, como aquela alma pura que foi deputado pola provincia de Mondoñedo na segunda convocatoria das Cortes de Cádiz. Mariño Dillade, o único diputado liberal que deu o goberno de Galicia nesas Cortes, o resto eran todos absolutistas, eran de Foz. Ata agora vinase pensando que era da zona de Xove. El naceu en Foz e foi bautizada polo cura de Cangas en 1774. Habría unha chea de personaxes así. Outro dos temas dos ámbitos nos que traballa Lence é o folclore. Esta vocación folclórica de Lence é realmente moi anterior á vocación histórica, é a primeira, unha vocación que leva incluso a extremos de Lence, que tamén toca a zanfoña. Lence centra a súa investigación histórica na terra do Mondoñedo, que xa aclaramos antes máis ou menos que comprendía, e a maiores no todo o espacio que sería o Golfo da Masma, que especifica que vai desde o Cabo de Burela ata a Punta de Tapia, e ten 18 millas de Abra e 5 de Saco, e o mar da terra de Mondoñedo, que realmente bastante máis pequeno, vai dende o porto de Foz para Lence, todo o que digo son versións de Lence sin contrastar nada, vai dende o porto de Foz a Burela. Eso é o que ele denomina mar da terra de Mondoñedo. A produción folclórica de Lence empeza sobre todo coa compilación de poesía popular. En 1906-1907 Lence xa que ten preparado un libro de poesía popular polo que un importante escritor regional lle ofreceu un prólogo. Nunca se publicou ese libro. Este primeiro título de poesía popular vai cambiando de título periódicamente e pasará a ser, primeiro, Cousas do Pobo, porque xa o cita en 1930, no que fala de, bueno, pues que ten enviado adivinhas bueno, o contido, vai durante toda a vida ir incrementando o contido para facernos unha idea. Dice, noso libro levará máis de 300 páxinas en cuarto maore. Compónse de romances, oracións, 110 cantigas e outros moitos cantos de muñeiras, aladoradas, jotas, pateados, mallos e guinaldo, o pé de 1800 vocablos, xiros e modismos, 1600 ditos, ou seja, refráns, 120 adivinanzas, moitos contos pequenos, xogos, supersticións, tradicións, usos e costumes, e trata das serras máis altas, das penas de Sona, das pedras abradoiras, do río Miño, do río Masma, do río Ouro e de outros ríos, das covas, das industrias, das aves e dos paxaros, das fontes mediciñales, daremos a coñecer unha dúcia delas, e de outras moitas cousas. Ben, todo eso é da terra de Mondoñedo. Todo eso saca deste ámbito que dixemos dende Foz a Mondoñedo. Foz, Alfoz, Valadouro, Mondoñedo, Abadín, pasamos de tal. O folclore en Lence é unha cousa peculiar, porque para ele todo o que non é historia é folclore. E entonces, por exemplo, escribimos o que ele chama a Serra da Frouseira. E a Serra da Frouseira, poño por caso, atópase nas parroquias de Santa Cilla do Bradouro e San Martín de Mondoñedo, Concello de Foz, San Sebastián de Carballedo, Concello de Alfoz, o Castro de Douro e Santo Estado de Ollán, Concello de Mondoñedo. Comeza nos Calavireiro, parroquia de Ollán, e remata en Villastar, parroquia de Santa Cilla. E danos unha relación enorme de todos os accidentes geográficos que pode haber na tal. Eso para Lence é folclore. Folclore é escribir
todo o curso do Masma, dende o de Nace hasta tal, só si, falando das aves que viven dos peixes, das aves ademais ten un detalle, que como non pode reproducir como chían ou como asubían, pois invitaron, poronlle por escrito, curioso, sobre as festas, sobre seres fabulosos, sobre os encantos, por exemplo, moi simpáticas porque nos delimita moi ben o ámbito de estudio. Todo Dios cree nos encantos na terra de Montañedo, haga as persoas letradas. Pola estrenacidade, en Foz, Vilanova e Ferreira do Valadouro, hai xentes algo letradas que din que viron os encantos. A terra. Nomeadas personaxes que trata e que lle parece ten alguna cousa especial, a Santa de Vilalón, Meciñero, Xesús de Xacobo, que vou cantar a serea, o Xugo que figura ás veces como o Xugo, outras como o Xusgo, outra como o Xullo, que son realmente tres nomes distintos para un gaiteiro único e verdadeiro. Gaiteiro de Cangas de Foz, moi sonado na súa época. E tan sonado que mesmo no poema de Leiras Pulpeiro, un galo, o gaiteiro que está en Masma animando a romería onde chegan os rapaces da costa a correr o galo, era o Xugo de Cangas. Xa sei que isto de Leiras Pulpeiro non ia entrar aquí, pero é que me cadrou e fala de máis xente, a Anxel Canelo, que atopou un tesouro na Frouseira, etc. Temos outra parte, bueno, hai que dicir que do folclore hai unha edición do que apareceu, da serie que apareceu en El Compostelano, unha edición de Armando Requeixo. Non é completa, non é todo o que apareceu en El Compostelano porque faltan ao menos 3 artigos desa serie, pero sí podemos dispoñer máis ou menos dun referente para ver como era o folclore de Lence. Evidentemente, todo o que ele di Lence, de que se compón o seu folclore, non está aí por razóns obvias. Ben, Lence, ademais, antes de historiador, é tamén poeta. Eu quero lle moito a Lence. Lence non é un bo poeta. Incluso é moi mal poeta. Eso non quita que Armando Requeixo e eu, no seu momento, sacáramos un libro compilando a poesía galega. Lence, poesía só escribe en galego. A poesía galega de Lence Santana. É un pecado de xuventude, evidentemente. Esa poesía galega quedase curta. Hai máis poesía galega que un fun descubrindo despois que non está metido en ese libro. Pero bueno, Lence é un poeta voluntario, e además é un poeta moi ocasional. 1911, Leiras Pulpeiro escribe os Cantares Galegos, publica os Cantares Galegos, Lence, un mes despois, enche o periódico de Cantares Galegos. Hai diferencia entre Leiras e Lence, hai unha diferencia grande. Non é un gran poeta, pero bueno, está aí. Tamén os hai peores, todo hai que dicirlo, non? A Foz, a ver, Lence é un poeta de mar, igual que nesa retesía que había entre Noriega e Leira, de si se tiñan partido a montaña ou a mariña. Lence, evidentemente, ele é un gran conservador, ideolóxicamente conservador, e tira por la montaña, porque na montaña están as esencias do galeguismo e as esencias da terra e todo por aí. Pero, como é moi amigo tamén de Noriega, o que lle vai é o mar, este mar de Montañedo. O mar en Lence, o Cantábrico, é un mar tráxico. Bueno, hagas un poema que non é Cantábrico, que a ría de Pontevedra. Lence foi administrador, Lence era parente de Montero Ríos. Estou un tempo traballando en Lourizán como administrador da finca, e entón, bueno, de Lourizán ve a ría, e aquela ría non é o Cantábrico. Entón, aquilo é un mar que non ten nada que ver co mar de aquí. O mar de aquí é o mar do que lle falan os mariñeiros a Lence, un mar tráxico, un mar no que vas ali, pero non sabes si morres. Lence fala do Cantábrico como un mar cheo de hecatombes. Bueno, entón, sin embargo, ele fai
un poema no Porto de Foz, despois de ter dito unha vez que se ele fora poeta dedicaría un poema que efectivamente non era, pero digo igual. Fai un poema ao Porto de Foz que non é dos peores de vez, todo hai que decirlo, que date tempo lelo, vale, que yo dedica, non rematamos con saltamos o poema. Vale, saltamos, non, porque, a ver, porque quero remataros un artigo de Lence sobre Foz, esprofeso, que reflexa moi ben, creo que o Foz dese momento. Bate contra onde ramo as feras olas do mar. Báteno coa alma, pro cabo rexusta. Aquelas olas bruantes que aganchan polos penedos lembranzas pasadas traime lembranzas de tempos medios. Traime recordos de cando inde era eu quase que un neno e catando para o mar xa ledo se vivo tempo ou anos mozos pasados no porto da Rapadoira vendo como a mar corría, vendo burigar as olas, vendo chuntar as traiñeiras o querer pasar a barra cando bogaban lixeiras para largares contra cangas, vendo reducir as cónchegas na branca area da praia dos ollos maos, dos coscos, dos longueiros e navallas, vendo as estrelas dos mares por entremedio das pedras, lapas e fatos dourizos apelicados nas penas, vendo andar os arroaces cando crencha estaba a mar por dúcias e hasta por centos nos aguillós de Manzán, vendo as penas da garita, penas de moito recelo, onde se apagou o cantor de Montañedo, vendo como Penabade, o Xacobo e o Emiliano compuñan as longas redes no meigo areial do campo, vendo o barbudo Tristán, o valente mariñeiro, nas súas lanchas estopar e poñer fortes os remos, vendo o labrego Lenterio e o seu curmán, o Barreira, parolar da fera arpía, do centaura e da serea. Olha, mostros que os viran entrambos, atopándose en La Habana, presos con cadeas fortes para que a xente non trabara. Monstros que foran persoas, pois seguraba o Leuterio que se andaban daquel xinto era por pauto codeno. Vendo na gran barbería de Xan Chao o mariñeiro sacar a barba a can gordo cada hora a 100 brañeiros. Vendo polo mes de agosto como todos os focegos honraban o seu patrono queridiño San Lourenzo. Vendo tamén neste día todos os botes e lanchas os forasteiros salear dende a Espiñeira hasta a Barra. Vendolle a gaita tocar o sonado Cruxeiras, 1000 carantoñas facendo rodeado de montañesas, das canónicas brañegas que a Foz van todos os anos para tomar en 8 días por riba de 30 anos. E vendo polo setembro ir de troula a romería do San Campio de Fazouro toda a novez da Mariña, ou anos mozos pasados no porto da Rapadoira, anos que xa non volvedes, teño vos eu na memoria. Ben, aquí o mar é un mar con recordos, non é un mar de Lence, pero o mar de Lence, sí, insisto, que é tráxico. A maiores de Lence ser poeta limitado e tamén prosista, e esta é unha faceta xa bastante máis descoñecida en Lence Santar. É prosista en galego tamén, a literatura de Lence faina só en galego, é prosista en galego en os primeiros anos. Hai varias de Foz só topei relacionado un contiño que non vou vou ler, xa vos digo isto, porque quero acabar lendo un artigo, porque non sei como estamos. Ben, titúlase Cousas da Mariña, o xastre de Cangas, e vai introducido con cantar do pop. O xastre, quero che un recado, e máis non é de costura, que che quero preguntar se o mal de amores ten cura. E mete tamén outro cantar polo medio, dice: pola ponte de Fazouro 37 xastres van, cada un con 8 fouces para matar unha rán. Ben, chegados aquí xa nos damos conta que este xastre é o tema popular do xastre valentón, o xastre matasete, que presume sempre de tal, é que, bueno, é un taquiñas. E efectivamente, entonces, falle dar un paseo por aí, quedar prendido na silva, como sempre,
o home quedarse, non atreverse sequera a catar para atrás, cando se dá conta que é unha silva, dice, bueno, por que é unha silva? Que se foras un home, xa te tronzaba polo medio, non? É un tema do noso folclore popular. Os relatos de Terence, que un galego espectacular, unha lingua espectacular, están moi ben sellados ao folclore, son normalmente motivos populares. Agás, cando fala do Rosario, do rezo do Rosario, no que toma como modelo o seu tío Laureano Vitián de Ruinos, vale? Que tamén tiña un único relato que lle coñezo, que non é que yo fusile, pero bueno. Quedaríamos unha última faceta de Lence Santaria e súa obra xornalística, coñecida hasta certo punto, e xornalística en dúas vertentes. Quero dicir, Lence foi correspondente de prensa, e como correspondente de prensa mandaba noticias a prensa, pero a maiores facía, digamos, un xornalismo de autor, con artigos de opinión, reportaxes, etc. E Lence facía prensa en galego tamén. E quero dicir que escribía noticias en galego. E estamos falando de 1903. Oxe, é casi imposible na prensa que manexamos atopar noticias, si artigos de opinión, si algunha reportaxe, pero noticias son escasas. Chega un momento, en 1906, que Lence, cando está de correspondente en Santiago, para unha presa minoriza, dice, eu aquí vou escribir en galego, porque para escribir en castelán que se me ocurre de que escribir. Lence Castro estou en castelán, pero bueno, está ben. Eu escolmei das novas que achega Lence sobre Foz nun ano de 1904, o que el fixo de Foz, que largaba en seccións que se chamaban desde Mondoñedo, que escribía sobre Foz, lo que era a terra Mondoñedo, ou ben de las riberas del Masma, ou ben das ribeiras do Masma, porque mandaron as gacetillas en galego. Entón, repasándose un poquitín, insisto que son só datos de Lence Santaria, isto habría que contrastarlo, vale? Pero vamos a ver un relato que fai, que se pode sacar do que aporta Lence sobre Foz en 1904. Esquezámonos de ecos de sociedade, bodas e o que sexa, non? En xaneiro, 7 de xaneiro, dinos, os mariñeiros de Foz, Rinlo e Burela non puideron sair ao mar polo estado de Sá. Mondoñedo está desabastecido de peixe. No mesmo mes, xa casi rematando, dice, despois de haber transcurrido unha vigilia de 30 e tantos días sin probar pescado, hoy pusieron a la venta unas pescantinas de Foz, algunas cestas de sabrosas cabras y mujeres. Fins de xaneiro. En febreiro, o estado de mar imposibilita aos mariñeiros sair a feira. Imposibilita, ademais, o paseo pola rampa, polas ondas. Olas imensas invadían a ribeira, chegando ás casas próximas. O peirao de madeira para embarque de Puntal de Pino sufriu desperfectos. As embarcacións no porto reforzaron os amarres e aínda se zozobraron moitas, especialmente traiñeiras e botes. En marzo reborda o Masma e anega la rica vega que abarca Celeiro de Mariñaus e Villamonte. Ben, os cereais non sufriron a merma que se temía. Xa en setembro, nos dice, o presente foi un ano terrible para andar o mar. Foz, Viveiro e Rinlo viven exclusivamente da pesca da sardinha. En poucas ocasións, as embarcacións volven con capturas. O inverno presentase difícil. En consecuencia, perante o temor de verse na miseria, moitos mariñeiros dispóñense a enrolarse en vapores estranxeiros, sobre todo inglesas. E xa, a fins de ano, Lence avísanos que a miseria está na mariña, porque sí que se perdeu a colleita de cerais, ainda que non en ese momento, porque os impostos eran os que eran, que na estrada que vai
carreteras cada durela máis. Aparecen os salteadores de camiños. Insisto, eu non sei se isto é certo ou non. Estas son as noticias que vai achegando Lence a prensa. Habría quizás que contrastadas, pero é o que non resume. E por último, quería lervos dos varios artigos que escribiu Lence sobre Foz. Este en concreto é un artigo de 1903, dos inicios de Lence como autor, e ten como título, foi publicado en el norte de Galicia. Quen coñece a obra de Lence decatarase que esta maneira de escribir é rara en Lence, pero ele despois, cando se pon a escribir historia, cambia completamente incluso o estilo. Nuestra costa, impresiones de Foz, él da como subtítulos sus industrias, su población, su mar, su situación, su belleza. Me retiré de Foz, después de haber permanecido en él la mayor parte del verano, con el corazón triste, puesto que allí tengo muy buenos amigos. La hermosura encantadora de su ría, la más pintoresca de la costa cantábrica, no puede borrarse de mi imaginación, recordando a cada momento las tardes deliciosas, giras marítimas y paseos por diferentes puntos de aquel paradisíaco litoral. Si yo fuera poeta, si pudiese tomar colores fuertes y sobrios en la paleta de mi fantasía, entonces, cual merecen, al mar y Villa de Foz dedicaría un himno de estrofas valientes como el rumor de sus olas, o dulces y apagadas como las suaves espumas que besan la arena movediza de la playa con singular ternura. Santiago de Foz, capital del municipio de su nombre, es una villa que cuenta con 1.500 habitantes, varias calles, hermosa iglesia parroquial con esbelta torre de sillería, el delicioso paseo de la Rambla, muelle de madera, tiene botica, cuartel de la Guardia Civil, puesto de carabineros, escuelas públicas de ambos sexos, aduana, etc. Y 4 fábricas de salazón en las que se ocupan varias mujeres y se dedican a la pesca del congrio, sardina y otros pescados, unas 50 embarcaciones, entre ellas 2 treneras. Tiene también carreteras a Ribadeo, Vivero y Mondoñedo. El principal tráfico de Foz consiste en la gran exportación de puntales y tabla de pino para las minas del norte de España, a lo que se hallan dedicados varios pequeños vapores que cargan unas 80 veces al año, dejando, como es consiguiente, grandes utilidades, no solo al práctico y demás marineros encargados de entrar a los vapores, como a los muchos carreros, jornaleros y gabarreros que trabajan en el cargamento y transporte de la madera. Para juzgar del incremento que la exportación de pinos ha tomado en 5 años, de 5 años acá, baste decir que los pinos que entonces se vendían a 1 peseta cuestan hoy 7 y 8. Y se supone siga la suba, ya que empiezan a escasear en sus alrededores, teniendo que venir a comprarlos a Villanueva y a las inmediaciones de esta ciudad. Mondoñedo, está escrito desde Mondoñedo. Se nota una falta grande en Foz, el alumbrado público, cosa que es de perentoria necesidad su establecimiento por hacerse imposible durante la noche el tránsito por las calles, que hoy, para recorrerlas, hay que valerse de faroles de mano, porque de lo contrario se expone uno a chocar con carros y maderos que obstruyen algunos de sus sitios más céntricos. Urge, pues, establecer cuanto antes varias farolas, por lo que se alumbraría al pueblo y podría recorrerse con confianza sin que tal reforma costase mucho al municipio. Un abuso grande, y al cual debe de ponerse coto, es el acaparamiento que continuamente se hace de solares en el punto denominado El Campo, hoy reducidísimo, y tanto que casi no tienen sitio donde tender las redes los marineros, viéndose obligados a llevarlas a otra parte, con lo que se les ocasiona perjuicios, además de que en ese terreno solo tienen derecho, según mis datos, los infelices marineros despojados injustamente de él. Para que Foz se convierta en un excelente puerto se necesitaba que desapareciesen los peñascales de la Rapadoira, que situados a su entrada dificultan el paso al mismo, operación que exigiría poco coste y trabajo. Gozan fama merecidísima de buenos marineros, habitantes de este pueblo que, en su mayoría, sirven de tripulantes en barcos ingleses. Hay alguna
falta algo no original, españoles, ya que les es imposible salir a la pesca durante varios meses del invierno, efecto de cerrarse el puerto en el punto denominado Barra, o sea, la confluencia del río Nasma que forma la ría con el mar, habiendo veces que hasta los vapores temen el paso por dicho punto convertido en una gigantesca y blanca muralla de espuma. Tal es la fuerza de las corrientes que allí se juntan con estruendo. Un espectáculo que llama la atención es el arribo de las traineras que regresan de pescar. Por la noche, generalmente después de las 12 y a veces a las 3 de la madrugada, siempre en noches de mucho oscuro, suena el estridente y monótono sonido del caracol o corno, anunciando la llegada del sabroso y plateado pescado. La ribera, poco a poco, se cubre de faroles y gentes formando animados grupos que se dedican a escabezar y embalar la sardina. En un lado se oyen frases irónicas e ingeniosísimas, en otro cantar admirablemente, reinando en todas partes la alegría más completa. Puede calcularse sin exageración que concurren a las playas de Foz durante la temporada veraniega unos 5.000 bañistas, en su mayoría de los partidos de Lugo, Mondoñedo y Villalba, convirtiendo a Foz en este tiempo en un pueblo animadísimo y lleno de vida, porque a todas horas se ven las calles y carreteras repletas de guerrillas aldeanas formando coros alegres y bailando a son de la flauta o del violín de una ciega, no faltando tampoco para dar más corrido al cuadro el popular y renombrado gaitero Manuel Curuxeiras, que inseparable con su gaita toca alboradas y muñeiras. La vista que se descubre desde el paseo Malecón de la Rambla es grandiosa y sorprendente. Lejos se alza en forma de un terrón de azúcar esbelto, cuya cima parece desafiar al cielo el elevado y rosaloso monte de la Frouseira, donde tuvo lugar aquel drama que dio por resultado la decapitación en Mondoñedo de Pedro Pardo de Cera, de aquel memorable mariscal defensor, el primero en Galicia de las libertades. Más cerca, la Sierra Triste de la Cazolga, las aldeas de Cillero y Villaronte, con terrenos inmejorables y mucho arbolado. De frente, el mar, ese proceloso y azulado mar Cantábrico, guardador de tantas y tantas hecatombes, y al otro lado de la ría, entre verdes pinos y castaños, los pueblecitos de San Cosme, Vilarride, Benquerencia, viéndose también formando horizonte la industriosa y pintoresca villa de Tapia con su faro en la punta del mismo nombre. Esperemos volver para agosto venidero en demanda de las purísimas brisas del bullicioso Cantábrico. Y mientras corran las vagas, hay mar de pé y rompen moscos, abriguémonos en el olvidable y culto Mondoñedo, que nos brinda amparo en el regazo de sus montes, y así que faga xacente otra vez a jalearse a Foz, vulgo Coxeto. Misa esta. Pois agora é o momento de facerlle preguntas. Si, vai, non pode. De eso non falamos. Todos facerlle algunha pregunta se tedes facerlle, ou algunha sugestión, ou algo que queirades. Vale, xa está. Debo decir que o que contaba ahora Lence de pan e malos, o que contaba agora Lence de descargar a sardiña, que era unha festa, bueno, iso foi algo que a Iglesia Católica quixo Evitar durante moitos anos. No século XVIII estipulábase aos curas párrocos que evitasen que los hombres e las mujeres cohabitasen mientras se descarga la sardina. Hai un sacerdote en 1853, creo recordar, o que o acusan, tiña dous defectos, un pequeno, que era ter dous fillos de dúas criadas, e un gran defecto que acostumbraba ir de noche a descargar la sardina. Non digo máis. Bueno, compañeros, se non hai preguntas, decirvos que aí atrás temos todo isto para vender, quen queira mercalo, podedevos facer socios, e mañá convidarvos ás 8:30 para ver asistir aquí a unha mesa redonda onde van participar xente que no outro tempo traballou como carpinteiro de Ribeira,
estou pensando en Santiago do Pueblo, que está aquí presente, Pedro Fraga, vamos ter a Carlos Villarino, a Cuadrado, a Sisto e a Alfonso García, que nos van contar as súas experiencias. Moitas gracias.